O vindeiro domingo 8 de abril celébrase o Día Internacional do Pobo Xitano e dende hoxe a súa bandeira pendura do balcón da Casa Consistorial, un xesto que ten como fin, segundo o alcalde, visibilizar o compromiso do Concello coa diversidade, a integración e a inclusión. Un decálogo que propón o Secretariado Xitano para as cidades a hora de facelas máis inclusivas, integradoras, etc. E é un decálogo para unha cidade cero. Eu non vou a ler o decálogo porque o tendes, vos lo deixarán todos, pero ten moito que ver, vamos a ler os dous primeiros puntos, por exemplo, que unha cidade cero é aquela onde ninguén parte con desventaxa porque todo o mundo ten as mesmas oportunidades, sin importar a etnia, o xénero, a orientación sexual, a nacionalidade ou a religión. E dous, as leis dunha cidade cero protexen os ciudadanos e ciudadanas e garantizan a igualdade de todas as persoas. Ben, vai nesta línea, 10 puntos. Eu lle comentaba a eles que nos gusta, ademais, esa denominación de cidade cero, non? Dende a Fundación do Secretariado Xitano reciben con brazos abertos este tipo de iniciativas, xa que teñen claro que hai moito camiño por percorrer en canto á igualdade dos xitanos na sociedade actual. Y bueno, la Fundación Secretariado Gitano hoy viene a presentar Partir de Cero porque el tema de ser gitano es complicado, ¿no? No partimos de cero, partimos de desventaja, de menos cero. Entonces, lo que queremos es que se deje la discriminación y podamos ser ciudadanos de pleno derecho, ¿no? Ciudad cero, queremos que en la educación, en el tema de acceder a una vivienda, en el tema de un empleo, porque si sigue habiendo discriminación, no podemos. El tema de los prejuicios no nos va a dejar avanzar. Fran forma parte do programa de inclusión laboral Aprender Traballando e a mensaxe que envía nesta xornada é que a él gustaríalle que se lle xulgase na hora de atopar un traballo do mesmo xeito que a unha persoa que non é xitana, polos seus coñecementos. Espero poder sacar algo de provecho y que por el tema de ser gitano no nos discriminen, y a veces te puedes sentir un poco discriminado, a veces no, pero bueno, veo que la sociedad pues está avanzando un poco y que esperemos que lo que estamos haciendo con el proyecto de Aprender Trabajando, pues sacar mucho de provecho y que nos den una oportunidad que por ahora ya nos las han dado, ¿no? 16 mozos xitanos forman parte deste programa Aprender Traballando, que ten como fin loitar pola inclusión laboral do pobo xitano na sociedade actual.